hai uns días saltaban as alarmas entre os motoristas pola prohibición de deixar estacionadas as súas motos nesta zona, ao lado do Instituto Rosalía, nun espazo na Avenida de Figueroa, que normalmente viamos día tras día ateigado destes vehículos. Pero o certo é que as prazas non se eliminaron, senón que foron trasladadas. Agora este é o aspecto que presenta a Avenida Xoán Carlos I, a carón da Alameda, por decisión do goberno local. Foi que realmente unha plaza pública, eso está construído, está reformado dende os tempos do bipartito, con unha serie de bancos e de árbores para disfrute da veciñanza como espazo de lecer, o cal non tiña moito sentido terse pintado un parking de motos aí no medio, que se fixo, non lembro mal, no 2013 ou 2014. Ademais de ser un espacio de lecer, e non estar diseñado para ser parking de monto, estaba totalmente fora de control. Na avenida de Xoán Carlos I elimináronse así as prazas de aparcamento para coches e aumentáronse en 15 as de motos, cubrindo toda a área adicada ao estacionamento. Está ben porque son moitas plazas, está moi céntrico, o problema a veces é quitar a moto, porque aquí como tes moito tráfico, a veces tes un pouco de problema mellor para salir. É a única pega, pero bueno, en xeral, bueno, está ben. Veño con moita frecuencia a Santiago por temas persoais e profesionais. Pareceme moi ben que amplíen os espazos, os aparcadoiros para as motos, porque un vehículo alternativo aos coches ocupa pouco espazo, podes acceder con facilidade aos lugares, porque facilita as persoas que queran vir a Santiago, ao centro de Santiago, a facer xestións ou facer cuestións persoais, traballar, poder aparcar a súa motocicleta neste punto e movilizarse desde o centro. De feito, observa que ampliaron a zona está completamente vetada. Eso é que existe unha demanda real. Ademais, recoméndase aos usuarios que aparquen as súas motos noutras zonas, como a Rúa García Sabel ou Mazarelos. Con isto, a demanda de dende o Concello queda coberta polo momento. Creo que está funcionando perfectamente. A plaza da Avenida Figueroa está libre de motos e eu estou indo ahora todos os días a distintas horas a mirar como está e sempre quedan prazas libres, non de Xoán Carlos I, co cal eso é indicativo de que se está cubrindo a demanda que había de aparcadoiros de motos. Iso sí, sempre haberá a quen non lle faga moita gracia esta ringleira de motos que os deixa sen as prazas para aparcar os coches.